Hola, eu son Elisa Patiño Meléndez. Tiven dotes para pintura, o canto e a música. Volei por primeira vez o 12 de outubro de 1913 e fun a primeira muller galega que pilotou un avión. Nacín no 1890 en Pontevedra e falecín o 12 de abril de 1919, tamén en Pontevedra. Falecín por unha pandemia de gripe.